A Eva Campos, temos a sorte de ter con nos a unha experta en comunicación política. Ela é doutora en comunicación, profesora de xornalismo na Universidade de Valladolid e, como digo, a súa investigación dende sempre, dende o inicio, está centrada na comunicación política e na comunicación digital. Os actores, diferentes actores políticos, nomeadamente partidos políticos e a súa actuación no eido digital. O seu currículum é longuísimo, creo que tedes todos acceso a él, co cal simplemente resaltarei que estivo como convidada en distintas universidades estranxeiras e que é membro de 3 grupos de investigación neste momento e que as súas publicacións son moi numerosas e moi interesantes. E, sin máis, pois, doulle paso a Eva. Gracias. Moitas grazas pola presentación, Berta, e tamén quero comenzar agradecendo ao Consello e á organización da xornada por terme convidado hoxe aquí para poder compartir co auditorio diferentes ideas en relación a un termo, a un concepto como é o do prosumo que está en un punto álxido, como vou intentar mostrar na miña presentación, en expansión na sociedade móvil, non? Nos seguintes minutos eu vou intentar compartir con algunhas ideas cos presentes en torno a, como digo, a este fenómeno que ten como punto de partida principalmente o rol que ven a desempeñar na web participativa, na web 2.0, o receptor que tradicionalmente tiña un papel menos activo, máis pasivo e con menos visibilidade, e como na web 2.0 adquire unha nova dimensión e empeza a ser o protagonista prácticamente deste proceso comunicativo e deste proceso da sociedade móvil, non? Toda a miña intervención está trufada de citas, como van a ver, referencias académicas. O meu objetivo é dar unha panorámica moi xeneral, compartir ideas e dar unha perspectiva moi ampla e incluso en algún caso tamén para incentivar o debate final, incluso polarizado, para intentar responder un pouco a preguntas que teñan lugar despois e que podan ter lugar no coloquio final, non? Vou falar sobre todo do prosumo, intentando plantexar dúas cuestións iniciais, non? Que é o prosumo, que significa o prosumo nesta sociedade móvil e, en último lugar, intentar plantexar algunha idea sobre as vantaxes e os riscos que pode ter o prosumo na nosa sociedade actual, non? Van a ver que estruturei a miña intervención en base a 4 puntos fundamentais. En primeiro lugar, intentar dar algunhas claves para intentar comprender que é o prosumo e xustificar por que ten tantísimo interés, como vou intentar expor nestes minutos, nesta sociedade móvil, non? En segundo lugar, vou intentar esbozar algunhas ideas sobre a orixen histórica para intentar comprender esa contextualización e poder entender tamén a importancia que ten no momento presente. Despois vou pasar a facer unha tipoloxía do prosumo, onde vai haber diferentes abordaxes teóricos. Eu simplemente vou a compartir algúns deles. É unha forma moi básica ou moi sinxela de intentar presentar ítems e intentar abordalos, vale? Non é unha tipoloxía inclusiva que abarque toda a forma de participación do prosumo, nin todas as características, pero sí unha forma de intentar achegarnos de primeiras a ela, non? E, finalmente, vou intentar plantear algunhas ideas para que dé lugar, así desexo, espero, a un debate final, non? Bueno, non sei se cando falamos do prosumo o auditorio, os presentes, podedes entender que aludimos ou que se alude no ámbito profesional e no ámbito académico polo prosumo. Que é o prosumo, non? Bueno, pois ven sendo, así se ven referindo, así se ven definindo a unión ou a combinación de dúas accións que inicialmente non necesariamente están xuntas, non? Que é a acción de produción e a acción de consumo de bens e servicios, non? Se falamos dos actores, sería aqueles actores que se encargan ao mesmo tempo de ser produtores e ao mesmo tempo consumidores deses bens e deses servicios. Penso que a facer esta definición a todos nos ven á cabeza a imaxe, por exemplo, da nosa actividade nas redes sociais, non? A das maiorías. Nós mesmos somos os produtores dos contidos que publicamos nas redes sociais e ao mesmo tempo somos os consumidores deses mesmos contidos que nós ou os nosos compañeros veñen
xerando nas redes sociais, non? Bueno, aínda que non é un termo, como verei na seguinte diapositiva, tratarei de expor así, non é un termo que surda únicamente na sociedade digital, ni moito menos na sociedade móvil, é bastante anterior. É verdade que a partir do ano 2010, en torno a esa data, cando se empeza verdadeiramente a falar con máis popularidade do prosumo, non? E, sobre todo, no noso ámbito, no ámbito das ciencias sociais, onde ten unha maior extensión no número de estudos e investigacións que se están facendo sobre este termo, non? Principalmente nos estudios aplicados á socioloxía do consumo e á socioloxía da comunicación, non? Dado que hai tantísimos estudios no ámbito internacional, fundamentalmente, que se están ocupando do prosumo, evidentemente, as perspectivas e os enfoques co que se están estudiando son moi variados, non? Eu vou intentar expor nesta exposición únicamente dúas correntes fundamentales, que son as maioritarias, pero tamén as máis polarizadas. Tuve un lapsus aquí entre o castelán e o galego. Bueno, en canto a iso, é algo común que ven pasando tamén cando surde unha innovación tecnolóxica, non? Se pensamos na imprenta, se pensamos no origen da chegada da internet ás nosas vidas, etc. Normalmente, cando irrumpe esa tecnoloxía, o que surden son dúas opinións totalmente opostas. Unha moi fanática, dicindo que é maravillosa, que vai ser só beneficiosa para a sociedade, e tamén a contraria, non? Que ven dicindo que ven a ser case unha miseria humana, non? Pois nesa fase en a que nos estamos movendo agora cando falamos do prosumo. Bueno, evidentemente, falamos do prosumo asociado á web 2.0, non? É precisamente cando empezamos a falar ou cando se empeza a falar de todas as posibilidades da participación que ten o cidadán o usuario na internet, coa aparición dos blogs e despois das redes sociais, etcétera, cando se empeza a falar desa participación ou da ilusión de participación que intentaremos facer o repaso agora, non? É nese momento cando se empeza a transformar ese rol tradicional que xa outros compañeros facían alusión previamente, non? O que antes era un receptor ou espectador máis pasivo, tipo clásico dos medios de comunicación tradicionais, en internet empezase a falar desde outra perspectiva. Transformase ese rol de receptor ao mesmo tempo que pasa a ser un produtor, non? Por tanto, o receptor vai facer parte, ben como colaborador ou ben como creador ou coprodutor de seus propios servicios, bens, información, contidos que se están xerando a través, deste caso, das redes sociais. Cabe pensar neste punto tamén si a web participativa é a causa ou a consecuencia do prosumo, non? Cabería pensar que, por lógica, o prosumo é a consecuencia da aparición das redes sociais e da web participativa, non? Pero hai algunhas teorías que o veñen a situar ao revés. Din, non, primeiro foron o prosumo foi o que orixinou a aparición de empresas ou plataformas que van a ter nese nicho do prosumo, digamos, a súa razón de ser, non? Estas ideas veñen a sustentar en razóns basicamente empresariais esta existencia, non? Fálase, non sei se os presentes recordarán, daquela crisis da .com, aquelas crisis que foi unha crise importante para a economía de internet, pois a partir de aí comenzase a falar e decíase que era preciso recuperar de novo a confianza nas empresas de internet, na economía de internet, e por iso é pola razón pola que surde ou empeza a expandir a web participativa, non? É dicir, créase unha nova ilusión, confianza en internet, e a web participativa ven a sustentar un pouco toda esa razón para crear esa confianza en internet e volver a investir, a traer capital de risco para todas estas empresas, non? Bueno, como anunciaba antes, o termo do prosumo non é orixinal da comunicación digital, é moitísimo menos, por suposto, da sociedade móvil, non? Pero é, como decía, na sociedade móvil onde adquire esa popularidade que entendemos hoxe en día, vale? O termo naceu ou empezou a surdir alrededor do ano 1980 por algúns autores que o plasmaban e intentaron achegar a partir de aí aos estudios de mercado, non? Donde incentivaban a considerar o prosumidor como un novo segmento
segmento comercial con un gran potencial para investir nese mercado, non? Digo esta frase e intento subliñala porque é unha das ideas que vou levar ás conclusións, non? Sin embargo, inicialmente, nesos anos do século pasado, 1980, entendía esas prácticas do consumo fundamentalmente en relación a dúas fases, non? Unha fase máis vencellada ca etapa preindustrial, donde a acción de producir un ben ou un servicio, podemos pensar na información ou en calquer outro, estaba moito máis próximo do que na época seguinte, que é a etapa máis industrial, non? É no momento industrial onde a acción de prosumir e a acción de consumir vai estar totalmente separada, ca industrialización empeza a falarse da produción masiva de bens, da especialización de traballo e, por tanto, queda claramente diferenciado os actores que participan no proceso. Unha cousa é quen produce e outra cousa é quen consume. Isto, na época preindustrial, non sempre era así, e quen producía era ao mesmo tempo quen consumía esa información, por exemplo, se falamos do autoconsumo, non? Bueno, ben, despois desos anos, 1980, que empezan a surdir estes estudios, pasan varias décadas e non se volve a falar no ámbito académico e quizás moito menos no ámbito empresarial do prosumo, non? Ata que chega o ano 2010. En unha corriente de autores empezan a recuperar ese termo, empezan a recuperar esa idea de quen produce en internet e tamén quen consume, é preciso investigar, analizar que tipo de consecuencias e repercusión trae isto para a sociedade comunicativa que vivimos actualmente, como pode ser no contexto móvil, non? Bueno, a partir dese momento, por tanto, empezan a surdir unha corriente de autores que analizan cunha visión moi pesimista e moi crítica todas as implicacións que traen a web participativa e, sobre todo, o uso que se fai a través do móvil, das redes sociales e toda a participación ou a ilusión de participación a partir deste termo, non? É, sobre todo, unha corriente de autores que consideran que se está explotando a esa nova figura da persoa que se encarga de producir e consumir información ata o punto, é unha corriente neomarxista, ata o punto que comenzan a falar do prosumidor capitalista, non? Falamos así dunha situación onde uns produtores van a intentar achegarse o máximo posible os consumidores para que estos, participando, fagan parte dese proceso de produción. Bueno, quizás sea un pouco complicado entendelo, pero vamos a ver algúns exemplos no noso día a día que nos van a axudar a entendelo, non? A partir de aí, vamos a ver que se estudia o prosumo dentro das ciencias sociais, na arte, na sanidade, na política, en fin, en todos os ámbitos que poden achegar e que podemos ver no noso día a día, non? Vamos a ver con esa idea xenérica que planteaba agora, que pode quedar un pouco abstrata, pero se levamos á práctica pode resultar moito máis fácil, non? Recupéranse termos que, a partir do ano 2010, termos que viñan a referir a aquela persoa que participaba, colaboraba ou coproducía ao mesmo tempo esos bens e os servicios, non? Empézanse a recuperar en función de dúas correntes, esas dúas correntes que anunciaba anteriormente, dunha máis positiva e dunha máis negativa, non? Unha das correntes, a máis pesimista, empeza a pensar que o prosumo está planteado como un fenómeno alienante e incluso explotador para o prosumidor, e outra máis positiva di que o prosumo ven sendo unha actividade emancipadora, libertaria casi, para o prosumidor, non? Son estas dúas perspectivas fundamentais que van a analizar a participación do consumidor, xa vamos a empezar a chamarlle prosumidor a partir de aquí en todo o contexto, en base a dúas accións fundamentais, colaborando ou co-creando ou coproducindo, vale? En ambas dúas vamos a intentar ver desde esa perspectiva máis pesimista e máis positiva cales son accións ou cales son prácticas concretas que se pode levar a cabo na colaboración e ca co-creación, non? Empezamos coa perspectiva máis pesimista, que considera o prosumo como unha actividade explotadora ou alienante, como a colaboración entre os produtores e consumidores cando os produtores din, bueno, vamos a contar, vamos a aproveitar a toda a participación que poden facer os consumidores na nosa produción para nos ganar
conseguir aproveitarnos desa situación, que os nosos beneficios sean o máis elevado posibles, non? Encontramos neste caso, por exemplo, aqueles usuarios que proban antes de que un produtor lance ese produto definitivamente ao mercado, pois decide probar ese produto, non? Pois próbanse videoxogos, próbanse software, próbase un montón de produtos que, digamos que esos probadores, que poden ser usuarios máis ou menos especializados ou expertos, poden aportar, probando ese produto, melloras para incorporar definitivamente no proceso de produción antes de lanzarse definitivamente ese produto e vendelo definitivamente, non? Digamos que, de alguna forma, aquí os produtores o que fan é captar as competencias, as habilidades dos consumidores que queren e participan probando e mellorando esa produción do traballo, non? Bueno, nestas corrente tan pesimista empezase a falar ou falase desde esa perspectiva porque din que o que se está facendo o produtor é aproveitar ou explotar o traballo do consumidor, vale? Vamos ir apuntando ideas e despois comentámolas. Na outra fase, empezase a falar tamén da creación. Aquí vamos a ver algúns exemplos na que a maioría de todos nós participamos en maior ou menor medida, non? Esta é unha fase máis avanzada na que non só se colabora, senón que o consumidor termina producindo o propio produto, non? Por exemplo, todos se fago mención a unha multinacional de mobles que vende mobles. Nos na nosa casa, a través da nosa aplicación, podemos diseñar os mobles que vamos a meter nunha sala da nosa casa. Vamos a ese almacén, collemos os mobles, cargámolos das estanterías, transportámolos para a casa, montámolos na casa e, digamos que a recompensa que temos ou que nos din que temos é que vamos a pagar un pouco menos, non? Bueno, isto sería un tipo de prosumo, todos estamos pensando ben cal pode ser, non? Donde, digamos que o produtor quita fases desa produción do seu produto, cárgallas ou ofrécellas ao consumidor para que el sea parte de ese proceso tamén, non? En todo isto, podemos ver tamén que as redes sociais veñen a ser un pouco mostra de todo este exemplo, non? Facebook, por exemplo, non tería sentido se, digamos, o propio consumidor non é tamén quen produce o propio contido, difunde ese contido, comparte, etcétera, etcétera, non? Que riscos uns dos grandes, aínda que na ponencia anterior tamén se mencionaba, cales son os riscos principais que podemos encontrar neste tipo de prosumo, pensado fundamentalmente desde unha perspectiva alienante, explotadora, cunhas corrientes moi ben selladas as teorías neomarxistas que intentan alertar porque din que o consumidor non é consciente de todo este problema no que se está facendo parte. E fundamentalmente o risco é que se está mercantilizando de alguna forma, ou así din as teorías, cos datos do consumidor, non? De alguna forma, eles veñen a sinalar estas teorías que o produtor non solamente dá beneficio o consumidor non dá beneficio só ao produtor facendo parte da produción de contido, senón que, ao mesmo tempo que produce, consume, que é outro beneficio, e comparte, que é outro terceiro beneficio asociado, vai deixando unha estela de rastro enorme en canto a súa privacidade, os seus datos, etcétera, que novamente o produtor tamén comercializa con terceiros, non? Digamos que por eso moitos autores veñen a falar dos prosumidores sobreexplotados, vale? Non solamente porque consumen o produto, porque fabrican o produto e o difunden, sino tamén porque están xenerando digamos, un beneficio asociado colateral que sería toda esa industria de datos que se están facilitando para que estas grandes empresas podan comercializar con eles, non? Dentro destas perspectivas máis catastrofistas que case veñen a decir que o prosumo que é como unha miseria humana, hai outras teorías non tan negativas que o que veñen a decir é, bueno, realmente os prosumidores están aí e fano porque realmente queren, non? Ninguén está obrigado a iso. Por tanto, están prosumindo, están participando da actividade do prosumo porque encontran unha satisfacción en ela, non? Unha satisfacción que pode ser desde o reconocimento de popularidade na súa comunidade ou sumar tantos likes, por exemplo, porque iso lles dá un prestixio no seu entorno, non? Esa mesma forma de produción do prosumidor
de colaboración e creación vamos a encontrar cando se fala do prosumo dende unha óptica, dunha perspectiva moito máis optimista de cara ao usuario final. Non son as teorías que entenden o prosumo como un fenómeno emancipador. Falando do prosumo emancipador e do prosumidor creativo, cando, por exemplo, o usuario ten, a través de todas estas aplicacións e ferramentas digitais, un abano de opcións para prediseñar unha sociedade que non sempre é a que existe, non? Por exemplo, poden, a través do prototipado de impresoras de 3D, poden diseñar, participar do diseño de xoguetes que rompan estereotipos, poden, por exemplo, producir produtos que non sempre van baixo a demanda dun escenario capitalista, dunha oferta capitalista, senón que poden ser produtos máis alternativos ou opcións que non se contemplaran dentro do mercado masivo. E tamén din que, de alguna forma, poden participar lonxe dunha actividade meramente comercial e lonxe desos principios que teñen dentro da sociedade capitalista por único criterio obter e gañar diñeiro. Aí é onde vinculamos claramente coas opcións do prosumo colaborativo. O prosumo colaborativo parte de dous supostos principais. Vamos a ver dous exemplos que están cerca, preto de nós na nosa vida. O prosumo, como digo, colaborativo ten dous obxectivos principais. Por un lado, parte da idea de reciprocidade, non? Dinse que son comunidades de maior ou menor tamaño que non obedecen á lógica da acumulación de salario, necesariamente, casi sempre é así, nunca se rixen por unha jerarquía clásica, e o que tamén os define é que ninguén vai a controlar en exclusividade nin o beneficio nin o resultado final desa produción, desa colaboración, e tampouco ninguén vai a controlar en exclusividade a dirección desa produción, non? Por exemplo, dous casos ben claros, a Wikipedia ou, por exemplo, o software Linux, non? Podemos pensar o sistema en Linux, non? Pero hai moitas outras opcións. Por exemplo, no caso máis concreto, esta é unha aplicación, Bureaucracy, é unha aplicación que levaron a cabo uns refuxiados sirios na Alemanha, donde cando chegaron ali viron que era verdadeiramente unha loucura tratar ca burocracia alemana para intentar obter asilo político ali. Entón, a través de, ten soporte web tamén, pero era unha aplicación, o que van a facer é axudarse mutuamente, donde ninguén o xefe de nadie, o beneficio non é obter diñeiro, únicamente colaborar e co-crear de forma colaborativa para axudarse mutuamente, non? E outro exemplo que citou pola mañán tamén Joao Canavillas é que, bueno, cando ele estaba facendo caso eu ríame porque decía, bueno, pois xa de alguna forma se está adiantando o que eu intento decir tamén, non? Dentro do xornalismo, claramente, a opción de Media Ninja, que el falou que surdiu como narrativas independentes xornalísticas en Brasil, ven sendo outro exemplo claramente desta corriente emancipadora e práctica no xornalismo de prosumo colaborativo. Este movimento surdiu a carón das protestas en Sao Paulo no ano 2013. É verdade que xa existía antes, pero foi nese momento, no 2013, cando empezou a verse con máis popularidade e, como decía Joao, os cidadáns salían á rúa gravando cos seus móviles en directo para intentar dar unha información que consideraban que os medios tradicionais e masivos nese país non estaban ofrecendo. Non era, por tanto, creando unha opinión alternativa. Bueno, vou a plantexar agora unhas ideas para o debate, porque creo que quizás hasta agora foi como moi teórico e intento agora plantexar máis dúbidas para que a partir de aí espero podamos seguir construindo o relato, non? Neste punto creo que é importante destacar algunhas ideas. Por exemplo, é verdade que as perspectivas máis pesimistas de que
nos estaban alertando que a gran industria de internet estáse facendo cos datos, os produtores son os grandes beneficiarios desta información, desta situación, están nos convidando a participar, pero realmente é unha participación ilusoria, porque seguimos estando nun eixo totalmente vertical, esta participación horizontal estamos vendo que realmente ni no ámbito político ni en moitas outras parcelas se está facendo real, por tanto, cabe preguntarse se é realmente necesario replantearse estes principios. É dicir, realmente a web participativa estamos planteándolo desde esa base horizontal. A sociedade móvil vai nos facer que sigamos presumindo desde unha óptica que podía ser un beneficio social planteado hasta o momento como unha ilusión ou realmente é unha oportunidade para os produtores clásicos que están desenvolvendo todo un abano de opcións para seguir gañando diñeiro e seguir planteándose a web social ou a web participativa no móvil como unha opción consolidada dun modelo vertical. Creo que a clave, segundo as teorías académicas que eu vin estudiando, a clave está en conseguir unha hibridación, como decía Andreu anteriormente, desas prácticas. É verdade que nin viralizando a información se está xerando unha calidade participativa na sociedade móvil, ubicua, nos nosos bolsillos, pero tamén é verdade que mentres non consideremos a opción desa práctica do prosumo máis social, máis colaborativa, pois estaremos desperdiciando a gran oportunidade que nos están ofrecendo o prosumo como unha nova realidade e que seamos conscientes ou non xa está chegando esta na nosa vida. Bueno, non sei se me adiantei moito no tempo ou vamos ben, pero espero que podamos a partir de aquí seguir ca conversa e que isto non quede nunha conversación ou nun tema unilateral. Moitas gracias. Moitas gracias, Eva. Moitas gracias pola presentación e moitas gracias tamén por asustarte o tempo. Temos aínda uns minutos para o debate, como Eva decía, e abrimos o turno de preguntas. Algúnha man? Bueno, pois rompemos o xeo desde aí. A min a dúbida que me plantexo unindo as dúas participacións, a de Andreu e a túa, é que estamos facendo en comunicación política. É dicir, os cidadáns estamos sendo máis prosumidores alienados ou realmente estamos conseguindo, aínda que xa pouco, esa emancipación da que ti tamén falabas? Bueno, quizás Andreu aí tamén poda responder un pouco. Quizás hai como dúas correntes que ao mellor non quedou un pouco debuxada na presentación. Esas dúas correntes máis masiva que ven sendo a explotadora ou alienante ou a máis colaboradora que tamén, aínda que é máis colectiva, ven sendo máis minoritaria tamén, non? Quizás estas dúas correntes, o que está pasando na comunicación política, en xeral eu penso que en todos os planos da nosa comunicación e da sociedade móvil están indo ben separadas. Eu penso que ese é o gran problema, non? Por un lado, estamos tendo unha comunicación moi vertical, moi sustentada, non tanto en, esta mañán decía, senón é que non se lea a información, simplemente se comparte moitas veces sin ler, non? Pois o mesmo pode pasar na comunicación política, non? Temos unha comunicación moi vertical que se comparte e viraliza, pero realmente non hai participación, non? Neste caso, por exemplo, estáse falando moito do goberno aberto que ten como pilares a participación, a transparencia e a colaboración. Solamente estamos falando da transparencia porque non existe a colaboración e non existe a participación. Cando ven desde arriba, desde as élites, institucións, etc., o que facemos xeralmente é quedarnos nun mero debate de votar ou dun debate moi corto, non? Pero non se están incorporando, e quizás aí sea un dos problemas que nos debemos afrontar en algún momento, non se está incorporando toda esa base participativa que están surdindo nas opcións da participación e do prosumo máis emancipador e non están convergendo entre eles. E penso que iso é un problema. Mentras sigamos tirando cada un por un lado, está claro que as opcións emancipadoras son minoritarias e, por tanto, van a ser as máis perxudicadas nós como cidadáns nesta opción, non? As que van a triunfar neste relatorio vai ser novamente a comunicación vertical, as institucións jerárquicas, etc. E eu mesmo penso que é o que está pasando na comunicación política en todos os eidos da comunicación social. Moitas gracias, Eva. Algúnha outra pregunta por aí? Aí atrás temos unha
Unha man levantada. Hola, ¿hay riesgo de que el periodista se vea desplazado por un prosumidor de redes sociales, por ejemplo? Bueno, yo creo que las opciones, el objetivo es bien diferente. Un periodista puede aprovecharse, como decía Joao Canavillas esta mañana, puede aprovecharse de las opciones que le brinda el periodismo ciudadano. Pero el periodismo ciudadano no puede entenderse, por la forma de conformarse y por sus principios y objetivos, como una forma de prosumo. No lo es, en efecto, ¿no? O sea, quien hace el periodismo es claramente un emisor tradicional que tiene entre sus obligaciones y en sus responsabilidades verificar la información en estos tiempos que parece que la verificación, lo decía Joao, parece ser la clave. ¿Hay riesgos, respondiendo a tu pregunta, de que el prosumo vaya a sustituir al periodismo? Mi idea es que no. Se puede beneficiar y fortalecer de ello, pero yo no creo que en ningún caso lo vaya a sustituir, no. Vale, gracias. Alguna outra pregunta? Unha participación máis? Bueno, pois moitas gracias a todos. Deixamos aquí, non sei se hai un descanso, seguimos xa coa seguinte intervención. Entón, moitas gracias. Gracias, Eva.